Todas esas mulleres as que o franquismo encarceirou, escravizou, rapou e envenenou. Asfixia de carne, pezas de tea penduradas no arame da humillación, dedos fendidos na xistra, ollada cara dentro, as agullas incrustadas no coiro cabizbaixo e a carne ofertada aos uniformes do odio. Os marcos da ría foron celas, a cubillo de ordes rosmadas en castelán, mentres os corpos eran domesticados coa bota do patriarca e o facho era convertido en cadea. As máis novas, afeitas ao leite da eira, vestiron o trapo da inocencia e da obediencia baixo a mirada virada dos varóns do altar. Unha traíña de sal afundía no lombo baixo a orde do cal e o lume. A dignidade é rasurada baixo o feo de obediencia, mentres nos beizos un mar de amargura fai nacer estragos no pulso do ventre. E aínda así, unha mirada porfiada detrás do farrapo do tempo. Había un latexo agochado, clandestino. Unha trenza soterrada no fondo da rede. Un berro que non apodrece, furando nas tapias, tronzando os valos, escribindo nos muros que aquí tamén houbo verdugos. Gracias.